Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería Estética de Pontevedra. Os días 27, 28 e 29 de setembro, os profesionais da beleza danse cita no recinto feiral da capital do Lérez. Cursos maxistrais, shows en pasarela, demostracións en vivo, presentación de novos produtos. Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería. Esperámoste. Mi vestidor azul. Un estilo lady romántico con las últimas tendencias para ella y él. Porque el mundo está hecho para ti, en Mi Vestidor Azul te ayudamos a estar perfecto para cada ocasión. Agora, desde Pontevedra, Verán, copatrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Queremos coñecer como gozan do verán os galegos e os visitantes de Galicia, que son moitos, moitísimos. Lles gusta o deporte de aventura? Lles gusta o riesgo? Pois, se queren coñecer como facer deporte de aventura, poden practicar o flyboard. Se non saben o que é, só ten que ver esta reportaxe dos compañeiros de Leocalia Vigo. Flyboard, volar y tabla, mosca y tabla, son varias las interpretaciones que se pueden hacer. Hoy venimos aquí a San Adrián a descubrir en qué consiste esta nueva modalidad acuática. El flyboard nacía en la primavera de 2011 con un simple objetivo, volar. 7 europeos y 3 mundiales no bastaban a Frankie Zapata, había construido ya motos de agua, así que ¿por qué no desafiar esta vez a la gravedad? 6 meses hicieron falta al piloto de jet ski para alcanzar los 10 metros de altura sobre el agua. Necesitamos una moto de agua, una manguera y la tabla del flyboard. Nada más, con eso ya podemos hacer flyboard. Una manguera de 18 metros conecta la salida de la moto de agua con una tabla similar a la de wakeboard. Las dos boquillas propulsoras bajo los pies son las que nos dan la presión necesaria para elevarnos sobre el mar. A partir de ahí, la clave parece está en convencernos de que debemos estar erguidos, aunque para los más intrépidos quizás sea más un juego de equilibrio en el que trazar una perspectiva diferente. ¿Qué es lo más difícil de hacer flyboard? Porque claro, aquí antes David nos decía que hay que tener ganas y ya está, pero yo creo que hace falta algo de fuerza y músculos también. A ver, ha practicado todo el mundo, mujeres, hombres, de todo. De todas las personas que han pasado por el flyboard, solo una persona no pudo volar. Y yo creo que fue falta de ganas, como decía mi hermano. Si tienes ganas y tienes un poco de equilibrio, es sencillo. Lo más complicado de todo es salir del agua y tener un poquito de equilibrio. Lo demás, luego ya va rodado. Cuando estás a 2 metros o 3 metros del aire sobre el agua, te lo flipas. Bien acompañado de un instructor o de forma individual con el nuevo sistema de control remoto, el flyboard continúa reinventándose 2 años después. La moto lo único que hace es absorber el agua y mandarla por la manguera y te sale por los pies. La persona que está en la moto mantiene un gas constante y depende de cómo te posiciones tú con la tabla, puedes avanzar, girar, subir, bajar. Zapata lo traía al mundo, Pepe Reina lo convertía en tendencia en Ibiza y lo cierto es que ya son muchos los que han probado esta experiencia. Una combinación de jet ski, wakeboard, buceo y acrobacias. En España está básicamente todo por la Costa Brava, lo que es Ibiza, Valencia, Alicante, toda esa zona, pues hay bastantes flyboards. Aquí tenemos, en Galicia tenemos uno en Coruña y estamos nosotros. Parece que convertirse en pájaro o delfín es un poco más fácil. Hoy el flyboard es ya la nueva actividad acuática de moda. ¿Y tú? ¿Te atreves a probarlo?
As festas dos produtos tradicionais son un bo reclamo para estes días de descanso. E no Rosal tivo lugar a tradicional Feira do Viño do Rosal, con denominación de orixe Rías Baixas. Antonio Blanco non quixo perder a oportunidade de degustar os bos caldos galegos. Ola Reyes, ola amigos de Verán Verán, estamos na praza do Concello do Rosal. Este é a festa máis importante desta comarca, desta subzona para os produtos da terra e os produtos do viño. Viños da denominación de orixe Rías Baixas que triunfan en Galicia e no mundo. Non cabe duda que é na que pomos todo o esforzo durante todo o ano para tratar de facelo o mellor posible e que todas as bodegas poidan por o seu grande area para que ano a ano se sea algo novedoso. Cada ano innovamos algo, buscamos actividades complementarias nas que sempre o viño sea o protagonista. Esta é unha das zonas importantes, como antes facía referencia ao alcalde, onde hai unhas bodegas moi profesionales, que hai menos cantidad de bodegas que noutras subzonas, pero de logo son auténticos profesionales, e tamén hai esos máis de 500 viticultores que viven directamente deste sector. O viño tomado con moderación é bo para a saúde, igual que o deporte de actividade física tamén hai que facela con moderación, e marida ben en este caso o viño co deporte, tanto así que o domingo, pechando a festa, temos unha andaina e unha carreira de 10 kilómetros donde esperamos a moitísima xente. El Rosal es una punta de lanza de la denominación de origen, que es a su vez la punta de lanza de los vinos blancos españoles, y el Rosal además está en primera línea de investigación, innovación, desarrollo. Es una zona donde la gente es gente emprendedora, con iniciativa, y así salen los vinos como salen. El enoturismo es para mí un perfecto complemento de la viticultura. Las miles de personas que pasan por aquí todos los años y que esperamos y trabajamos para que cada vez vengan más, aparte de conocer nuestro territorio y nuestra zona y nuestra forma de vivir, aparte de comprar directamente nuestros productos en las bodegas, hacen la mejor promoción que se puede hacer, que es la promoción boca a boca. Ahora se conocen mucho más las bodegas, todas se pueden visitar, enseñas la bodega, explicas un poco, haces degustaciones. Sí, y a la gente le gusta eso, sobre todo que le expliques un poco cómo se hacían antes los vinos. Bueno, é un motivo de ledicia de estar aquí porque dificilmente se pode entender a proxección universal que pretendemos ter para potenciar a zona se non estás fondamente arraigado na zona na que produces. Que é como unha especie de cita anual fixa para na senda de moita xente, non só desta comarca, senón de Vigo, da provincia de Pontevedra e de toda Galicia, polo cal, pois contentos de que se poida celebrar outra vez. Este microclima que tiene esta zona lo saben aprovechar muy bien. Es un vino, que tiene unas características muy típicas y que, como dices, está triunfando prácticamente en todo el mundo, ¿no? Pois un evento como este, onde ofrecemos a calidade do Rosal, pois non pode ser menos que a froita característica do Rosal e leva o seu nome, que é o Mirabel do Rosal, unha froita tan rica, unha gran descoñecida fora deste territorio, pois queremos apostar por ela e ofertarlle ao gran público, non? O bo de todo isto é que o mercado non está saturado, por decirlo de unha maneira, entón o mercado pide cousas novas e novedades. De Tenerife. Cáceres. Pode que sí sea o mellor viño do mundo. Para min sí, por supuesto. Sí, la primera vez. Bueno, yo he vivido en Galicia 6 años, tengo hijas aquí y soy consumidor habitual de vino blanco de Galicia, ¿no? E saludo a Extremadura. Eu teño idea tamén ali a Extremadura, e o que ten unha carne, uns choletóns ali que flipas. E acompañado dun bo viño deste tamén de aquí, eso vai de maravilla. Para min tamén, pero eu son da zona tamén da Ribeira Sacra. Este viño é moi bo, pero Mencía tamén é moi bo. Pero este é máis blanco que o de Ribeira Sacra. Sí, é verdad que sí, este é excelente. Sí, no, es un vino amable y a mí me evoca mucho la tierra amada de Galicia. Somos a cofradía de viño Rías Baixas. Disfrutando do viño, claro. Son viños pois con aromas especiales dentro de toda Dios. Temos a sorte que estén tamén dentro de Dios estes viños, porque son uns viños que lle dan moito caché, a súa redondez, que son espectaculares, non? Nos
Antes de ser bodegueiros, primeiro fomos viticultores, ¿no? E seguimos sendo viticultores, entonces apostamos firmemente pola viticultura, o sea, o viño onde se fai no terruño, ¿no? Nesa parceliña que tanto agarimo lle temos, ¿no? Por Galicia. Pois seguimos de festa porque en Galiza outra cosa non haberá, pero festas hai e de sobra. E quen sabe moito de festas é a nosa próxima convidada, é a primeira que sabe todo o que va a pasar en calquera festa de Galicia, máis que nada porque é ela a encargada de organizar boa parte delas. Mari Carmen Mella, que tal? Reyes, moitas grazas. Para ti o verano non é tempo de descanso, de lecer, en absoluto. Todo o contrario, toda a inversa. Pois sí, efectivamente, a verdade é que temos a sorte cada ano de poder preparar, producir moitos espectáculos a nivel Galiza, pero tamén fora da nosa comunidade, non? Por exemplo, estivemos hai nada, nas festas de Ceuta, na feira, ali en Ceuta, na cidade autónoma de Ceuta, ali nas Murallas Reis, que é un traballades en toda España, entón. En toda España. Tamén estamos en Almería, en Garrucha, levamos un montón de anos traballando ali, na festa de San Joaquín. En Avilés, en Asturias, tamén facemos as festas de San Agustín, eso xa en agosto. Pero logo aquí en Galicia, bueno, pois temos para dar e tomar, non? Pois mira, hai tamén uns días estivemos na festa de San Xoán na Coruña, na Praza de María Pita. Agora imos repasar todo o calendario porque é moi variado, Podesme decir porque temos moito onde falar. Ti o que faz é promoción, é a promotora, é a produtora, é organización completa. Que é exactamente o traballo que facedes? Porque nós imos á festa, vemos, a parte de diante, pero non se ve a parte de atrás. É maravilloso, escoitamos a xente conocida, a cantantes conocidos, disfrutamos, imos, volvemos a casa, pero detrás hai moito traballo. Moita labor de produción, que é o que nos chamamos, non? Bueno, pois primeiro, no inverno, que facemos? Dedicámonos a visitar os nosos clientes, que son os concellos, que son os que nos contratan logo, non? Mandamos un listado de todos os artistas que xiran ese ano e o alcalde ou concelleiro de festas fai unha selección do que máis lle pode gustar ou encaixar de acordo ao seu presuposto, non? Ben, unha vez que xa o temos contratado, contratamos tamén coa oficina dos artistas, entón, unha vez que temos todo eso, elaboramos un contrato pro concello e outro contrato pros artistas. Isto así un poquinho a modo de resumo. A partir de aí, xa comezamos toda a labor de organización e de produción. De que xeito? Pois con horarios do que vai ser o espectáculo, se é unha gala musical, se é un concerto, porque son estilos e un formato totalmente diferente. Pois facemos unha escaleta do que é toda a gala, un guión, unha presentación, e logo que son as probas de son. Logo, claro, como todo eso leva escenario, iluminación, e que antes hai que ver camerins, o escenario que se monta, catering, carga e descarga, persoal de seguridade, é dicir, vallas, é dicir, que eso leva a cantidade de programación por atrás, que é o que nos chamamos, pois eso, o backstage, que é o que o público non ve, pero que é moito traballo. Vos falabas de concertos e galas. Esa é a vosa marca, da promotora, Blumar, que é a vosa. Si, a verdade é que é a nosa especialidade. A veces a xente, pois, como que non sabe ben aínda distinguir, diferenciar o que é unha gala e o que é un concerto, non? Ben, unha gala, como moita xente xa se imagina, é cando participan varios artistas no mesmo espectáculo, é dicir, no mesmo escenario, hai diferentes artistas de distintos estilos musicais. Polo tanto, que lle gusta a xente maior, a xente máis nova, a todos os públicos. Ben, aí pois poñes nunha mesma noite. Nunha mesma noite poñes unhas pantallas de retroproxección para que o público poida seguir o espectáculo nas pantallas e todo iso. Ben, cada artista fai 2 pases, máis ou menos aproximadamente sobre media hora e media hora, en 2 pases. Ben, nun concerto é todo ao revés, non? Toda a contra. Por que? Porque o concerto é un artista somente e pois hora e media, máis ou menos, de concerto, e non hai outra cousa. O seu show. Simplemente, o seu show. Claro. Eso nos pasou, por exemplo, este ano na Gala do Albariño de Cambados, que houve aí un erro, porque temos, pois, a vindeira semana, está Café Quijano,
Edurne. É certo, e a xente comezou a decir que viñan en concerto de Café Quijano. Café Quijano non fai concerto, de feito Café Quijano non fai concerto en gratuito en ningún lugar de España, en ningún. Pero isto é unha gala diferente, formato televisión, que de feito vos a retransmitides, e claro, vai a participar cantando algúns temas dos seus boleros xunto con Edurne e xunto con os espectáculos musicais de teatro de Madrid. O lema é Chave en man. Chave en man porque, bueno, pues porque é moito máis doado pro organizador, neste caso pro Concello, non? Por que? Porque eles chegan ali e saben que teñen aquilo todo listo, non se teñen que preocupar nin de contratar os equipos de son, nin de contratar o artista, nin de contratar, pois eso, o persoal de seguridade, o carga-descarga, ou o escenario, colocalo, porque claro, todo isto falámoslo así en 10 minutos, pero moitos detalles, moito traballo, moitísimos. sobre todo moito tempo, de verdade, moitísimo tempo. E dores de cabeza, bueno, es que está un dice, esto para tolear, pero que bueno, sempre acaba saindo. Mari Carmen, contanos cousiñas dos cantantes, dos famosos, son tan exixentes como din que son? Non, hai de todo. Máis que exixentes o artista é a persoa que ven co artista, é dicir, o manager, o road manager, o stick manager, porque aí hai de todo. É a oficina que o contrata, porque aí nos volven tolos a todos, de verdade. Hai oficinas que, bueno, que o levas ben, non? Que non che marean moito a cabeza, como vayas cumprindo co contrato que eles che mandan, non che marean moito. Pero hai outros que chegan ali, no, é que eu quero o camerín do color, pois, non sei, X. E que a min, esa toalla non pode ser, non é vermella, quero a vermella, ou a quero negra. Eso sí nos ten pasado. Pero quero dicir, non é tanto artista como... Pero que tan importante será a cor do camerino e a toalla para cantar ben? Para eles sí, bueno, e a veces nos teñen montado, non así grandes despipostios, non? Pero sí que a veces nos teñen montado algunha bronca, porque o mellor a toalla era branca e querían a negra, o sea que tonterías desas. Pero despois, en canto a experiencias cos artistas e anécdotas, hombre, hai artistas que son, a verdade, un encanto traballar con eles. Pero destacaría, hombre, hai varios, non? Pero eu destacaría, por exemplo, David Civera é un showman dos pés a cabeza, porque vale para todo, para os nenos, para a xente maior, o sea, é un showman, é moi doado a traballar con ele. Outra que é un encanto, que te mexas de risa con ela, por decirlo de alguna maneira, é Karina. Karina é, bueno, fantástica. Despois, xente un poquinho máis así, bueno, eu podo falar de David de María. David de María, por exemplo. Moi ben. É unha persona encantadora. Pois xente así un poquinho máis así, digamos que xa son os que están moi aí arriba, que as oficinas os traen como en palmitas, que non quere que o público se achegue a eles, casi que non che deixan nin... Bueno, me pasou nun concerto en Ceuta, cunha artista, que non vou decir o nome, que ni siquiera nos, que lle pagábamos, nos deixaron a chegar a ela. Non o vou decir porque sabe moito na televisión, moi coñecida, así que mellor non o digo. Pero bueno, che pasa de todo, pero sobre todo cousas positivas. Mari Carmen, imos ir repasando, cal é a previsión de festas? Queda aínda o mes de agosto, por vivir, pero queda moito, sí. É quizá o mes máis forte, non? Sí, nos queda ahora, pues, este fin de semana temos... Eu teño aquí unhas cidades, o Carneiro Padrón, Marín, Sarria, Coruña, Santiago, Bayona, Ogrove, Cangas, de Ceuta, que xa viñestes de Ceuta. Máis, hai bastantes máis, sí. Sí, bueno, pues son exemplos, non ia dicir todas, pero que son moitas. Hai moitas. O mellor de todo é que somos dúas persoas que organizamos. Logo hai o que o conxunto do grupo de todo o equipo, non? Pero dúas persoas organizamos isto. Dúas persoas facemos de comerciais. Ten que ser Reyes, ten que ser bo, bonito e barato. Porque estamos nos tempos moi complicados, tanto para os que nos contratan, que son os concellos, que ten que quedar aquelo, o cliente ten que quedar encantado, nos temos que corresponder con toda a seriedade e profesionalidade. De feito, penso que ano tras ano está aí a proba, porque levamos 9 anos con estos espectáculos, sobre todo galas musicais, e siguen confiando en nós. Entón, telo que facer dunha maneira que sea moi barato, pero que ali non pode fallar nada, nin o último tornillo. Pois imos ir, para ir rematando, imos repasar. Próxima gala, máis próxima, eu creo que é a de Albariño. A
A do Albariño de Cambados, efectivamente, o próximo xoves, na Praza de Feciñáns. Xoves 31. Exactamente, que está, co que decíamos, Café Quijano, Edurne, o espectáculo musicais de televisión. E tamén estará Fernandisco conducindo a gala comigo. Ah, sí? Sí. E logo está xa Baiona, que o próximo domingo tamén. Vale, que hai, Cambados, sí, Baiona. Está Café Quijano tamén, Edurne, Azúcar Moreno, o espectáculo de musicais e tamén Fernandisco. Vou tomando nota porque, claro, que non poden faltar. Chegan as fines de semana. Non podedes faltar, estades todos aí convidadísimos. Alguna máis? Sí, temos o día 9 de agosto en Verín, aí está Efecto Mariposa. Despois estamos en Sada, cos Suaves, o día 16. Suaves? Sí. Cos Suaves, David e María, Karina, David Civera, o espectáculo de musicais de televisión, Beatriz Rico, aí está de todo. Os Suaves e Karina. Karina, imagínate que mezcla. Bueno. Imagínate que mezcla, que pode ser eso. Pero eso... Por eso é unha gala para todos os públicos. E bueno, despois podíamos seguir Cangas, Avilés, a Festa do Marisco do Grove, moitos nomes anotados, Vilalba, etcétera, sí. Pois xa saben, só ten que consultar a página web de Blumar. A página web de Blumar. Ali poden ver todas as datas, todas as festas, elexir o grupo, o artista que prefiran, e ir e pasarlo ben. E pasarlo ben e que non nos falten, porque as prazas teñen que seguir estando así. E iso é vostedes o que consiguen, son eles, claro, nos non, bueno, facemos o noso traballo máis humildemente que sabemos, non? Pero despois teñen que estar eles, porque sen eles é imposible, claro. Efectivamente, sen eles non ten nada. Ningún senso. Pois, grazas Mari Carmen, grazas a ti, Reyes, un placer por estar con nós. Gustache o teatro tamén? Ai, me encanta. A música, estou segura de que sí. Pero o teatro me encanta, sí. Pois convídoche a ir a Ribadavia e coñecer a mostra de teatro de Ribadavia. Que bueno, pois veña. Pero antes imos brindar, por suposto. Brindamos, por pola suposto. Festa, pola boa festa e polo verán. Por Mari Carmen, suposto. Vémonos. Feliz verán a todos, Quedan convidados. Imos ata Ribadavia a ver a mostra de teatro de Ribadavia con Paco Gallego. Ribadavia celebra a súa Mostra Internacional de Teatro, nada máis e nada menos que 30 anos leva esta fermosa vida celebrando esta gran festa cultural por a cual pasaron moitas compañías de teatro. Entramos. Encontrome con Roberto Pascual, o director da Mostra Internacional de Teatro aquí en Ribadavia. Estamos a punto de comenzar a primeira obra de teatro. Contanos un pouquiño. Pois estamos aquí a piques de empezar coa tempestade, esperemos que non a de arriba, senón a tempestade espectáculo de Voadora, coproducción do festival. Con isto abrimos no 450 aniversario do nacemento de Shakespeare e apoiando o talento escénico galego con Voadora, que son pois uns artistazos, fan unha versión deste texto de Shakespeare con un punto moi dancístico, moi musical, moi máxico, pois que vai ser unha apertura, eu creo que de luxo para esta MIT. É o 30 aniversario, pero coa ilusión do primeiro día, porque o teatro ten este punto de eterna renovación, eterno reimpulso. E este ano pois temos moitas novidades para o 30 aniversario. Celebramos 30 anos, pero en Ribadavia hai moita historia teatral, máis de 40 anos, pois que fan que este escenario no que estamos agora se encha e pasen por aquí por Ribadavia 15.000 espectadores, o que supón triplicar a poboación de Ribadavia. Vamos a disfrutar desta tempestade. A ver como se presenta esta tempestade. Amante do teatro? Sí. De aquí, de Ribadavia? Sí, non vivo aquí, pero nacín de aquí ao lado. De onde veñen a visitarnos? De Vigo vimos. De Vigo? Primer ano? Non, que va, vimos todos os anos. Anda, isto sí que queda ben, vir a disfrutar aquí do bo teatro en Ribadavia. Por suposto, é moi de agradecer o esforzo que fai aquí a organización por traernos sempre obras que non podemos ver noutros sitios. Ya de hoxe tempestade, mira que se nos chove. Esperemos que non, na Cañiza chovía moito, pero esperemos que aquí non chegue. Primer ano que ves aquí a Ribadavia? Sí, pois veño grazas ao compañeira que lle gusta moito o teatro, entón aproveitando que é fin de semana, pois veño data aquí, hasta esta vila moi. Digo unha cousa entre tú e eu, vas a levar moi bo sabor de boca. Eu creo que sí, porque xa vin por internet a todos, xa veño a acabar o ganador. Sí. Sí. Bueno, pois que disfrutes moito todo o fin de semana aquí en Ribadavia, disfrutarás do bo teatro que se fai aquí. Bueno, cuéntame un poco, ¿te gusta mucho el teatro? Sí, me encanta el teatro. Sí. ¿Actúas también tú? Un poquito, antes actuaba, ahora ya lo he dejado un poquito ya. ¿Y a Ribadavia ya has venido más años? Es mi segundo año. O sea que quedaste contento, te gustó el primer año porque repites. Y este año repito toda la semana. Anda.
vengo de Francia adrede para ver... No me digas que si has cogido vacaciones para venir aquí a Mostra de Teatro. Sí. Esto sí que es un bo seguidor. Es que la Mostra de Teatro de aquí tiene el encanto de tener producciones gallegas, que a mí me encantan, porque no las conozco, y las conozco, y también producciones internacionales, con grandes nombres. O sea que es para mí una plataforma muy interesante. Aquí viñamos a Mostra, vos tamén, non? Viñamos a fazer, bueno, a ver a filla, porque é a filla a que actúa aquí. Que se sinta a gusto aí cando salgo ao escenario, non? E que diga, aí que está a miña familia apoiándome. Sí, claro que sí, como ten que ser, Sí. Bueno, pois que non se poña nerviosa, que lle salga ben a obra filla, que seguramente que está máis que preparada ela xa. Sí, esperamos que sí, Non vas a actuar tú hoxe, claro. Hoxe non, hoxe vou ter a parte máis pracenteira nisto do teatro que é ser público. Menos nervios, máis placer, máis disfrute, así que encantado. Bueno, pero tú nervios a estas alturas xa nada, non? Non teño nervios que me agarroten, pero teño suficientes por respeto a que cando vas a actuar, algúns debes ter. Primeiro ano que ves arriba da vía, non, porque xa te vi moitos máis anos de aquí. Como público, dis? Sí. Non, claro, e como actor tampouco, empecé a vir no ano 76, así que xa ves, son veterano, hai moitos anos que non vin, pero bueno, sí vin moitas veces, claro. Sí. Bueno, pues nada, deixote que disfrutes da noite de hoxe, que vai a estar boa, esperemos que esta tempestade non caiga. Que a tempestade sexa únicamente no estrado claro. E no público para gozar e aplaudir, nada máis. Temos ao todo o público xa sentado, subimos o telón e que comence o espectáculo. Todo o mundo a ver a Meite Ribadavia. Chegamos ao final do programa e facémolo con música e ca voz personalísima e bellísima de Sara, de Sobre todo ella. A semana próxima volveremos con todos vostedes, estaremos tamén en Pontevedra dende a Praza da Pedreira diante da sede de Consello Regulador da denominación de orixe Rías Baixas. Falaremos do viño do bo viño Albariño Rías Baixas. Como non, sexan felices! I can feel it so nice, so nice, so nice, that my heart is turning blue. It's the way that it touches my eyes, when I can't put them on you. In my life there is always a void. Yeah, yeah. Don't be angry for trying to feel. For the night out, for the night out is my world, my world's in my heart. It's a fire to the light you've never shown before, and will be no more. He's a player, his smile is like a storm that can water me. And I try to get him with my words, my sense of words in vain. Some words in vain. Want to play to my woman's rights, my rights, so I call for attention, please. Don't you see how it seems my time inside? 'Cause I hate to be begging tears. All the things that I have left to tell, yeah, yeah. Pushing hard from within me for the night out, for the night out is my world, my world's my heart. It's a fire to the light you've never shown before. It will be no more. He's a player, his
Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome.